Moi boas, despois de 5 vídeos, dime conta dunha cousa, de que non me presentara. Chámome Diego, son ambientólogo e oceanógrafo, e como vedes, estou aquí intentando divulgar ciencia. Hoxe traio algo diferente, tanto en formato como en contido. O contido, traio un resumo das noticias científicas do mes de abril máis destacadas ou que polo menos eu máis destaco, e o formato, un vídeo podcast. Vídeo porque me estades vendo a cara, pero tamén podcast porque vou a subilo a plataformas de podcast e non é preciso que estades vendo a pantalla. Así que se queredes, podes deixar o móvil ou o que sexa apoiado, seguir o que estades a facer e escoitar as 5 noticias científicas sobre cambio climático do mes de abril. Noticia 1. Cambio climático e bioxeografía. O cambio climático está producindo cambios na elevación das especies que pode levar a un aumento no perigo de extinción das especies de montaña. Isto de que as especies cambien a súa elevación debido ao cambio climático non é nada novo. De feito, grazas ao explorador Alexander von Humboldt, sabemos que as plantas levan escalando montañas dende fai máis de 200 anos. En 1802, o explorador elaborou un debuxo da distribución espacial da flora no volcán Chimborazo, Ecuador. É dicir, describira con exactitude a que altura se atopaba cada planta. En 2012, unha investigadora descubriu que as especies descritas por Humboldt ascenderán unha media de 500 metros en 200 anos. Debido ao crecemento global e ao aumento da presión humana, as especies que viven nas montañas vense obrigadas a ascender para atopar recursos naturais e hábitats fora do alcance dos humanos. As especies están adaptadas a condicións de temperaturas concretas, por iso teñen que moverse a zonas máis altas para topar as mesmas temperaturas. Cerca de 400 millóns de persoas viven permanentemente nas montañas, e o total aumenta a 1.200 millóns de persoas cando incluímos as visitantes estacionais. Ademais, as montañas son o fogar do 85% da poboación mundial de aves, mamíferos e anfibios, facendo que sexan unha prioridade global para a conservación. Un estudo publicado este mes de abril en Nature mostrou que cerca do 60% da área montañosa do mundo está baixo unha intensa presión humana, aínda que a presión é maior a elevacións baixas e diminúe coa altura. Noticia número 2. Detectar a fame dende o espazo. A frecuencia e gravidade das secas espérase que aumente en consecuencia do cambio climático. Isto terá non só implicacións para a vexetación terrestre ou almacenamento de carbono, serán tamén para as sociedades humanas. En particular, a seca pode aumentar o risco de fame en lugares xa vulnerables ou aqueles que teñan debilidades nos sistemas de distribución de alimentos. Na actualidade, a maioría dos sistemas de alerta baseanse en información local e estes datos poden tardar bastante tempo en procesarse. Porén, un grupo da Universidade de California está explorando o potencial do uso dos datos recollidos mediante satélites para detectar crises alimentarias e así poder prepararse con maior antelación para estas crises. Noticia 3. Discusión sobre os RCPs. Non, ninguén está a discutir sobre a reanimación cardiopulmonar. Os RCPs son diferentes escenarios das trayectorias de concentracións representativas. Seguro que vos soa unha gráfica na que se representada os diferentes aumentos da concentración de CO2 ou temperatura ata 2100 dependendo das decisións que tomemos en canto a reducción de emisións. Canto máis fagamos por reducir as emisións, menos se quentará a Terra. Ven a ser algo similar ao de dobrar a curva do coronavirus. Non obstante, só cumprindo o Acordo de París, manterémonos por debaixo do 1,5 graus. E como podestes ver no último vídeo, por desgraza, estamos a punto de que sexa imposible cumprir este obxectivo. A discusión comezou coa publicación de dous científicos na revista Nature, en febreiro deste ano, na que pedían que se deixe de utilizar o RCP 8,5, o máis improbable. Pola contra, que se utilicen outros máis probables para favorecer unha mellora toma de decisións políticas. Sobre o RCP 8,5, existe un pequeno debate. Algúns o califican como un futuro distópico no que seguiría habendo un uso intensivo dos combustibles fósseis e ausencia de políticas de mitigación climática. Outros, que tamén consideran pouco probable, pero polo simple feito de que non haberá tanta disponibilidade de recursos naturais e combustibles fósiles como para que se faga realidade. É dicir, que aínda que quixéramos, non poderíamos chegar. E os últimos que opinan que este escenario, aínda sendo o peor e o menos probable, cada día que pasa, deixa de ser menos probable.
pronto tivo resposta da sociedade para a toma de decisións baixo unha incerteza profunda. Na súa opinión, as recomendacións do artigo publicado en febreiro poderían levar a erróneas decisións se o mundo evoluciona dunha forma non esperada. Outro científico en dar a súa opinión foi Paul Persson, da Universidade de Cardiff, preguntando que por que se debía establecer a data de emisións en 2100. Sí que é certo que 2050 e 2100 foron as datas referencias que deu o IPCC, pero que son iso, referencias. Xa que, como apunta Paul, o planeta seguirá quentándose incluso despois de chegar ao máximo de emisións. É dicir, o pico de quecemento chegará despois do pico de emisións. Isto débese aos feedbacks e procesos de retroalimentación que existen no sistema climático. Un día despois, un xornalista científico apoiou ao da primeira publicación de febreiro, dicindo que sí, que o RCP 8.5 é pouco realista, pero que de todos xeitos, para o seguinte informe do IPCC, usaránse os SSPs, de inglés Shared Socioeconomic Pathways, vías socioeconómicas compartidas. Estes novos escenarios están baseados nos RCPs, pero son aínda máis complexos, e terán en contas variables como o nacionalismo ou o Brexit. Pero para ver estes novos escenarios, teremos que esperar polo menos ata o ano que ven. Noticia número 4. O metano. Lembrades antes cando dixen mecanismos de retroalimentación? Pois en parte, a incertidume que hai sobre como vai a evolucionar o cambio climático ben dada porque non se coñecen moi ben estes mecanismos de retroalimentación. Estes feedbacks poden ser positivos, é dicir, que aceleren o proceso de alteración climática, o máis coñecido quizáis esa o de xeo dos polos, o xeo ten maior albedo que a auga líquida, é dicir, reflicte máis os raios de sol, e se se desean os polos, hai máis auga e menos xeo, polo tanto, haberá menos reflexión e, en consecuencia, maior aumento de temperatura, a maior aumento de temperatura, máis deseo dos polos, e así sucesivamente. Ellos negativos, que contrarrestarían este forzamento climático. Hai incluso algún tipo de feedback que non se sabe moi ben en que dirección actuarán. Sobre o deseo, neste caso, do permafrost, que é a capa que está permanentemente conxelada en zonas frías, atoparon as bacterias que poderían axudar a contrarrestar un feedback. Vale, ben, o deseo das zonas xeadas non só ten o problema do albedo, ten ademais outro perigo agochado debaixo, a liberación de metano. O metano é un gas de efecto invernadoiro 23 veces máis potente que o CO2, o que acontece é que hai menos metano que o CO2 na atmósfera. Cando se derrete o permafrost, o metano que se encontraba debaixo é liberado á atmósfera. Este estudo identificou unhas bacterias nos solos árticos que poderían digerir metano e que poderían diminuir a súa concentración. Este é un exemplo claro de todo o que nos queda por investigar e descubrir sobre o cambio climático. Noticia número 5. Descarbonizar as economías e como desarmarse nuclearmente. Esencial para a supervivencia. O aumento das armas nucleares foi bastante rápido. Usadas por primeira vez en 1945, 15 anos despois, en 1960, xa había 10.000 cabezas nucleares. Porén, foi en 1980 cando alcanzaron o seu número máximo, con máis de 60.000 cabezas nucleares. O movemento anti-armas nucleares tamén foi medrando a medida que aumentaba o armamento nuclear. Na década dos 60 xa había un movemento anti-armas nucleares ben establecido, pero os más media tratábano como se fosen parvos. A emerxencia climática está tendo unha trayectoria similar, con reaccións parecidas a ambos lados. Polos anos 70, pouca xente sabía do potencial dos gases de efecto invernadoiro. Para o inicio do milenio, xa había un movemento ecoloxista ben establecido, pero outra vez, a igual que os 60, foron tomados por parvos e parvas. O ano pasado, a crise climática foi, sen dúbida, o tema do ano. Este ano, pola contra, o tema foi algo repentino, unha crise pandémica. Non hai xeito de proteger por completo a mocidade da realidade da crise climática. E ademais, aínda que fose posible, sería contraproducente. Máis ben, as nais e pais deberían falar coas fillas e fillos sobre as súas inquedanzas e axudar a se sentiren coa facultade de tomar acción, do mesmo xeito que algunhas nais, pais, avós ou avoas fixeron antes para parar a catástrofe nuclear. As leccións emerxentes da crise do COVID-19 dannos unha grande oportunidade para reevaluar a nosa sociedade e humanidade. O noso futuro segue nas nosas mans. E ata aquí as noticias científicas de abril. Se vos gustou facermos saber, podedes seguirme nas miñas redes sociais ou na canle de YouTube Naturiza. Sen máis, despídome. Unha aperta e abur.